Por fin chegou o día que levábamos meses agardando. Hoxe é a eclipse total de sol. E en Galicia seremos uns privilexiados porque somos a porta de entrada ao fenómeno en España, por así dicilo. Os galegos seremos os primeiros en velo. E na Galega imos contarlle cun amplo dispositivo que inclúe informativos en directo dende o Faro de Mera, en Oleiros. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias, mércores 12 de agosto, un día que todo indica que pasará a historia e o recordo colectivo con esa eclipse total de sol. É un día en que tamén hai que estar pendentes dos avisos pola calor que se amplían. O interior da Coruña e o centro de Lugo están en aviso amarelo por temperaturas por riba dos 34 ou 36 graus. Aviso amarelo tamén no sur da provincia de Pontevedra e en prácticamente toda a provincia de Ourense, coa excepción da Bacía do Miño, onde hai aviso laranxa. Este aviso afecta tamén o sur de Lugo e a área de Valdeorras, onde as temperaturas poderían superar, atención, os 39 graus. Son imaxes de dron en directo dende Mera porque chegou o día tan esperado, a xornada en que o ceo galego será o primeiro da península en ser escenario do maior espectáculo astronómico do século, a eclipse solar total. A continuación debullamos a cronoloxía deste fenómeno histórico que non se repetirá ata o ano 2053. Galicia conta as horas para contemplar a primeira eclipse total visible na nosa comunidade desde 1905. Para non perder detalle, compre saber que o proceso total desde que a Lúa empeza a ocultar o Sol ata o destapamento posterior durará ao redor de 2 horas. A eclipse total comezará ás 8:27 e durará pouco máis dun minuto. Un proceso que vai levar como un partido de fútbol. Empezará máis ou menos ás 7:30, por aí, e vai rematar como ás 9:20, máis ou menos. Entre que se empeza a ocultar o tapamento, que vai ser un minuto, algo menos, ou algo máis, dependendo de onde estemos, e o destapamento, que vai durar casi unha hora. Isto débese a que a Lúa avanza a unha velocidade de medio grao por hora. E o disco da Lúa e o disco do Sol son casi iguais, polo tanto, a Lúa vai levar casi unha hora tapar o disco do Sol e casi unha hora sair de enriba do Sol. Deben ter en conta que o fenómeno non se percibirá igual en toda a comunidade. Unha liña diagonal dividirá o país en dúas faixas. A metade inferior, onde será parcial, e a superior, onde a Lúa tapará o Sol na súa totalidade. A eclipse vai dividir Galicia en dúas metades, prácticamente en diagonal. Unha diagonal que colle entre a ría de Corme e Laxe e remata en Viana do Bolo. A parte que está no norte e ao leste vai estar en franxa de escuridade total e a parte de abaixo vai estar en franxa parcial ao 99%, é dicir, só se vai poder ver o 1% do Sol. E aínda na faixa onde a eclipse será total, a duración varía desde os 9 segundos que poderán contemplalo en Viana do Bolo ao minuto 49 que durará o fenómeno en Ribadeo, Burela ou Estaca de Bares, sempre que as nubes baixas o permitan. Ao longo deste Galicia Noticias especial eclipse iremos percorrer en diferentes puntos do noso territorio. A nosa primeira parada en Oleiros, no Faro de Mera, dende onde se fará a programación especial da Galega, un punto privilexiado para ver a eclipse. Eduardo Herrero, contanos. Breve, falando. Raúl, agárdanse, milleiros de persoas na contorna da Torre de Hércules ou no mirador, por exemplo, do Monte de San Pedro, pero sen dúbida este do Faro de Mera en que nos atopamos é outro dos lugares máis privilexiados para poder seguir esta tarde esa histórica eclipse solar completa, toda vez, sobre todo, que finalmente o ceo foi abrindo, o sol despexou as nubes que tiñamos a primeira hora da mañá. Agárdase que ás 20 horas e 28 minutos, cando a eclipse será completa, o Sol e a Lúa se van a aliñar precisamente sobre a Torre de Hércules, o faro en funcionamento máis antigo do mundo. Desde logo, en moi poucos lugares se vai poder contemplar tan ben como aquí, toda vez que as últimas previsións, tanto da EMET como de Meteo Galicia, anuncian ceos despexados, un lugar en que, ademais do fenómeno en sí, poderemos experimentar, por exemplo, a reacción de distintas especies de aves deste espazo natural protegido do Concello de Oleiros.
Hemos escogido este lugar, el Faro de Mera, y el entorno natural de la zona de la costa de Oleiros, porque es un balcón al poniente, una zona donde el horizonte está despejado, donde además de mirar el cielo tenemos mucha naturaleza que mirar para experimentar el eclipse con todos nuestros sentidos, sentirlo pues con nuestra vista, con nuestro oído, oyendo qué pasa con los pájaros, qué pasa con la naturaleza. El viento también es una zona abierta. Yo creo que realmente es una buena elección, ¿no? Es un sitio bonito, maravilloso y representativo de Galicia. O elemento imprescindible para esta tarde son as lentes homologadas de protección para ver a eclipse e, como sempre nestes casos, sempre están os retardados que o deixan todo para o último momento. Iria, pros máis tardóns, quedan gafas á venta? Pois non, Raúl, a estas alturas é prácticamente imposible conseguir unhas lentes para ver o eclipse. Nos levamos toda a mañá preguntando por Santiago e non atopamos ningunha. De feito, vemos como varios establecementos decidiron colgar o cartel de que están esgotadas, xa que foron centos as persoas que se acordaron a última hora de mercalas. Din os expertos que se non as temos, que esta tarde, baixo ningún concepto, miremos directamente o sol e que tampouco usemos gafas normais de protección solar. O que sí podemos facer é velo con total seguridade dende a casa poñendo a galega. Logo vemos que pasa se que non temos as gafas, pero se xa as temos, xa temos cuberto o primeiro requisito para ver a eclipse con seguridade, pero aínda así hai outros consellos que compre ter moi presentes. E nos busca hoxe o mellor enclave para ver a eclipse pertrechados coas gafas homologadas. Onde as mercou? No Carrefour. Carrefour. E onde o vai ver? Pois en el Castro. Moitos buscan xa desde hai días o mellor encadre e o lugar onde non quede opacado pola néboa. Tienes el sol mucho más brillante, amarillo, y tiene una parte negra oclusa así. Elixiches xa en que sitio de Galicia o vas ver? Si vas vir aquí, si vas ir a un No, monte? a partida no va a estar en Galicia. Xa case non quedan lentes axeitadas en case ningún establecemento galego. Gafa que está homologada para mirar os eclipses, para mirar directamente ao sol, é a gafa ISO 12312-2 de 2015. Pero tan importante como telas é sabelas usar, ainas que por cando a luz baixe e antes de mirar o sol. No momento en que empezamos a notar que baixa a luz e que empeza o evento, hai que antes de mirar ao sol, coller as gafiñas e sin mirar ao sol, mirando a cera, mirando o chan, poñelas perfectamente ben. Isto é moi importante pois de cara aos nenos. Con cada neno que este mirando o eclipse eu poñería un adulto. Non quitar nunca os lentes cando esteamos visualizando a eclipse, que será algo así. Eses efectos visuais tan maravillosos que vamos a ver, ¿no? Pois a ver se agora non me vou a lembrar dos nomes, os diamantes, a corona cando está perfectamente diante o eclipse do sol, a corona dos halos da atmosfera solar e, de novo, o efecto diamante e este outro efectiño que son o que se vai ver cando se proxecten os valles da luna. Mario, lémbranos tamén que o ano vindeiro haberá outra eclipse, aínda que de menor calibre. Con absolutas garantías de diversos puntos e con cero riscos, poderase ver aquí na Galega. Os que agardaron ata hoxe para mercar as lentes van quedar coa gana. Nada, non nos queda nada. Conseguimos 750 e venderonse 750. Todo agotado, desde el viernes pasado. Xa están en falta e non hai maneira de conseguilas, ou é moi complicado. Levaban meses dispoñibles no mercado, pero a febre desatouse á última hora. Sí, á última hora decidín ir, pero xa non podo ir porque ao non ter gafas, por nada, non se pode ir. Ora preguntamos pola mañá en 2 ou 3 ópticas e xa non
xa non había, entonces agora non sei se encontrarán, penso que non van a encontrar. Se espera justamente ao último día, pero a sorpresa que non hai, fomos a preguntar a varios sitios, pero nada, están agotadas. A peregrinación repítese por ópticas, farmacias e tendas. Moitas poñen o cartel de lentes esgotadas, porque tamén eles están esgotados de dicir que non. O máis increíble foi onte que conseguimos 200 unidades e en menos de 2 horas venderonse todas. E a xente ainda sigue preguntando, o cartel non é suficiente. Ahora es continuamente eso, gafas de eclipse, tanto por teléfono como aquí en persona en la óptica. E se non as hai pagando, menos aínda naqueles puntos onde as repartiron gratis. Ninguna dende o luns xa, ninguna. E porque as fomos estirando un pouquiño para que puderan chegar a todo o mundo. Estou preguntando na oficina de turismo, que me dixeron que ali os daban, quería probar suerte, pero non houve suerte. Algúns propoñen alternativas, como compartilas, sempre que ninguén mire o sol sen elas. Aínda que teñas as gafas non podes estar mirando continuamente o eclipse. Con unhas gafas poden estar perfectamente 5, 6, 7 personas, as van intercambiando, mirando un momentiño e pasando a persoa de ao lado. O caso é gozar con seguridade do fenómeno e niso fixeron ben os máis previsores. Un dos mellores enclaves da provincia de Ourense para observar a eclipse é a Veiga. Son moitos os que ou ven dende o observatorio ou dende a praia fluvial van poder seguir este fenómeno. Alejandro. Sí, Raúl, nos estamos nun lugar totalmente privilexiado neste concello da Veiga, onde tamén se ubica pois ese coñecido como Teito de Galicia, ese cumio de Penatrevinca a máis de 2000 metros de altitude. Nos imos poder seguir esa eclipse dende aquí, unha eclipse que vai ser total ao 100% e o momento de máxima ocultación será contra as 8:30 da tarde e esa ocultación total durará aproximadamente uns 43 segundos. Por iso, dende aquí, dende este concello da Veiga, habilitaron varios lugares, un deles ese que ti indicabas, ese observatorio de Penatrevinca, pero tamén esta praia fluvial que poden ver tras de min, que ben seguro moitos aproveitan tamén para darse un mergullo esta tarde porque as temperaturas son bastante altas. Lembremos que estamos nun destino Starlight e ademais da eclipse desta tarde, lembremos tamén que estamos en plena época de Perseidas. Eclipse prodúcense unha serie de fenómenos de gran interese científico e fascinantes para calquera observador. O denominado anel de diamantes prodúcese no instante previo ao ocultamento do Sol, cos últimos raios filtrándose a través dos vales da Lúa, que producen outro efecto, as denominadas perlas de Bailey. Esos son destellos que marca o que a coronada solar, non? Que salen entre a sombra e se van marcando e perfilando. Son fenómenos que só se producen nas eclipses totais e que resultan difíciles de apreciarse en telescopio. Eu creo que eso non se vai ver a simple vista, non? Eso vamos ter que ir a un telescopio, máis grande ou máis pequeno, solar, obviamente, e aí sí veremos esos detalles, non? Pero ao redor da esfera solar tamén se producen outros fenómenos que sí podemos contemplar a simple vista e que son o resultado da noite prematura derivada do ocultamento do Sol. Podemos ver algunha protuberancia na corona do Sol, as estrellas de maior magnitud, máis brillantes, que aparezcan cando se empeza a escurecer próximo ao Sol, e logo pois ver tamén se vemos, neste caso, estar escurecendo o planeta Venus. Pero o xeito máis seguro de observar a evolución do eclipse de forma indirecta. Moito máis seguro facer unha observación por proxección sempre. Entón, a saída do ocular da luz solar, en lugar de poner ollo, que evidentemente non se pode facer, é poñer unha cartolina branca a unha certa distancia, de maneira que se forma unha imaxe do Sol nesa cartolina. E, por suposto, observar tamén o que ocorre ao noso arredor. Como no momento do eclipse parece que o vento, o aire se queda estancado, como parado, non? Como se non houbera un momento de nada. E os paxariños que se ve que se meten nos árboles. Un súbito arrefriamento e unha noite fugaz que sacoden as emocións. A eclipse tamén poderá verse en contornas urbanas na cidade da Coruña. O Monte de San Pedro é un dos enclaves onde se agarda unha grande afluencia de xente para gozar deste evento. Antía Araujo.
Pois sí, Raúl, porque a previsión é que unhas 250.000 persoas observen a eclipse dende a cidade da Coruña. E boa parte delas farano dende aquí, dende o Monte de San Pedro. Pouco a pouco a xente xa vai ocupando estas ladeiras para acoller un bo sitio, porque este é un dos mellores puntos para seguir a eclipse. Por iso hai tamén desplegado un dispositivo especial. Ata aquí, por exemplo, só se pode chegar a pé ou en transporte público. Iso sí, non hai problema, porque se reforzaron as frecuencias dos autobuses e o Concello habilitou tamén aparcamentos disuasorios con servizo de lanzadeiras. Todo para gozar dun fenómeno astronómico que dificilmente volveremos vivir dende Galicia. E o mellor é contemplalo así, sen cámaras nin teléfonos móviles, coa cidade da Coruña e a Torre de Hércules de fondo. Gracias. Xa queda menos para vivirmos unha experiencia extraordinaria. Porque al final es una cosa que nunca he vivido, no sabemos si lo vamos a volver a vivir, así que sí que hace ilusión. Unha cousa que só vamos a ver unha vez na vida, os que vamos a ver. Antes de que empece o eclipse vou poñer as gafas e así podo velo todo o tempo. Ilusión, faime ilusión. Todo o que ten que ver con acontecementos astronómicos pareceme maravilloso, porque a natureza é así, cada certo tempo regálanos momentos únicos. Un momento que xerará emocións diversas e intensas. Quizás a principal é o asombro, non esa mezcla de o que é a fascinación, admiración, sorpresa. Este tipo de experiencias son excepcionales, nos axudan de alguma maneira, aquí xeneras unha paradoxa psicolóxica que é moi bonita, que por un lado vémonos como máis pequenos, pero non no sentido de insignificantes, senón no sentido de que nos damos conta de que formamos parte de algo moito máis grande. Estes días falamos moito da eclipse, onde vela, como fotografala, ter as gafas e pode perderse o fundamental. Disfrutarlo, estar en el momento presente. Creo que la gente se está volviendo un poco loca con querer grabarlo, querer reportearlo por Instagram. Vive el momento, o sea, es una cosa única, histórica, tiene que pasar 100 años para que vuelva a haber algo así en la vida. A disfrutar el momento y el instante presente, que es una cosa única. Serán uns minutos en que milleiros de persoas viviremos o mesmo. Experimentando emocións similares e vivindo a mesma experiencia, non? Entón, aí é moi importante que nos preguntemos e que tomemos consciencia do que estamos sentindo por dentro. Fascinación, sosiego, admiración, sobrecollemento, vai a ser un cúmulo de emocións. E todas están ben, hai que sentilo. Ese é, digamos, a parte máis importante da perspectiva psicolóxica e emocional que nos pode xerar algo tan espectacular como que hoxe pola tarde vamos a vivir. Na Mariña de Lugo non cabe un alfinete, como a quen di. Está todo reservado dende hai meses. Os hotéis da Mariña non lembran un cheo igual. É increíble, pero é un acontecimiento único. Hotéis, hostais, campings, alugueiros turísticos, hai meses que están ao completo. Xa desde febreiro esa data está totalmente liquidada porque ao final ven moita xente de moitos sitios do mundo que só ven para esa ocasión. Levamos prácticamente desde xaneiro coa maior parte dos aloxamentos reservados. O 98% dos son estranxeiros. Algúns levando a anticipación ao límite. Xa fai 2 anos tivemos unha petición de reserva para o eclipse, unha axencia estranxeira. Fundamental, pois, a antelación nun día como hoxe para asegurar unha praza. No, cogimos hace tiempo. Cogimos con previsión. Pues aproximadamente 2 meses o así. Ya reserváramos nun camping que estamos aquí cerca. Fue súper difícil encontrar alojamiento. Fue súper difícil. Hemos luchado para encontrar algo bien, pero costó bastante. Estamos nunha pensión. Completo tamén as localidades de interior, porque prácticamente toda a provincia de Lugo vai a estar na zona de sombra. Na cidade de Lugo, ocupación completa. Cheo absoluto. Aínda así, sigue habendo quen acorda a última hora. Nós temos unha pequena lista de espera incluso, o sea, temos un listado, se houvese algunha cancelación, alguén que non dá chegado hoxe, chamar a outras persoas. Sorte pros que estean en esa situación, pero mal día para improvisar. Hoxe prevese grande intensidade de tráfico de movimento nas estradas, sobre todo nas zonas costeiras das provincias da Coruña e de Lugo. Facemos recompilación de consellos para que poidamos contar a eclipse á volta. Primeira recomendación.
Se poden desfrutar dese evento desde o lugar de residencia que non fagan desplazamentos innecesarios. No caso de coller o coche sexa por ocio ou por negocio, trátase de aplicar o sentido común. Deixar de conducir se pode ser, pero en caso de que nos sorprendera non se podrá deter o vehículo porque así está prohibido na plataforma da vía, en arcenes ou na propia calzada. Xa non digo fotografiar. E de sentido común parece tamén usar a luz de cruzamento. Utilizar a luz de cruce de forma obligatoria. Estamos falando de que podemos estar conducindo como se fora de noite, incluso durante todo o día, non mirar ao sol. En caso de deslumbramento, pois utilizar como máximo parasol. Parasol ou lentes de sol, pero dende logo non as de eclipse. Totalmente prohibido. Prevese intensidade de tráfico, cortes, retencións. Toca tirar de paciencia e recordar que nesa busca do mellor miradoiro non somos os únicos. Peóns ou como pequenos pois podan estar utilizando, invadindo as zonas polas que nosotros estamos circulando. O dispositivo de seguridade é case tan excepcional como a propia eclipse, sobre todo nas zonas costeiras das provincias da Coruña e Lugo. Como exemplo, só na provincia da Coruña haberá 500 de axentes da Garda Civil por estradas, montes e praias. Refórzase tamén Salvamento Marítimo, Policía Nacional e todas as policías locais e Protección Civil, con dispositivos de máis dun 100 de persoas nos concellos de mellor avistamento. Pero ao final, poder contar a eclipse á volta dependerá do sentido común de cada un de nós. En Vigo non hai eclipse total, pero unha estampa que será ben bonita, co sol semioculto pola lúa á esquerda e así as cíes á dereita, Xoán. Pois sí, Raúl, que son fermosas as vistas desde Samil cara ao horizonte coas illas Cíes de fondo, pero como vedes, hoxe a entrada da ría amenceu cuberta cunha densa capa de néboa que confiemos en que levante para non perdernos punto deste espectáculo. Será arredor das 19:33 e será vendo cara ás Cíes á esquerda, ao sur da illa de San Martiño. Un espectáculo que confiemos que a néboa non desloza e aquí, como decías, o eclipse será parcial, un 99,4%, pero esa pequeniña porción de sol que a lúa vai deixar pasar é moi importante seguir os consellos porque en ningún momento nos poderemos desprender dos lentes de seguridade e tampouco compre recoller o parasol porque apenas será un minuto de escuridade e sí que os rayos seguirán bronceando. Outros puntos interesantes para observar o eclipse son, como non, as illas Cíes. Ali está todo completo, tanto o camping como as prazas de fondeo e algúns incluso os collerá no propio barco. Hai que decir que o Monte Alba foi pechado, ademais do Monte da Guía, e como vedes seguimos aquí moi pendentes do ceo para ver se a néboa non eclipsa o eclipse. Embarcaban esta mañá cara ás illas Cíes. Cando regresen, algúns destes viaxeiros vivirán unha experiencia única gozando da eclipse a bordo e no medio da ría. Volviendo en el barco, sí, sí. Preparados, ¿no? Sí, claro, claro. Una para cada uno y nada, y a disfrutar. Si podemos estirar el barco para que salga más tarde, pues bueno, pues lo haremos y así lo podemos ver desde las islas o desde el barco. As illas Cíes eran un punto estratégico ou de referencia para observar a eclipse. Alí o camping colgou o cartel de completo e concedéronse todas as autorizacións que permite a normativa para o fondeo de embarcacións. Tamén haberá viaxes especiais. O barco zarpará pois en torno ás 19 horas para poder estar entre as 19:30, que é o comezo da esperada eclipse, a bordo en entorno de augas do Parque Nacional, poder pois disfrutar do espectáculo. En Vigo o sol non se vai ocultar por completo, pero a cidade será un miradoiro de luxo para gozar da eclipse dende calquera punto cunha mínima elevación ou con vistas ás Cíes. Agárdase grande afluencia nos montes cercanos e en praias como a de Samil, aínda que hoxe as néboas matinais xeraron certa preocupación. Quedamos aquí, na praia, porque venimos agora un poquito, depois vamos a almorzar, depois retornamos outra vez a la praia e nos quedamos hasta las 8. Esperemos que levante la niebla. Sí, vamos a intentarlo, estar aquí, porque pienso que mejor marco incomparable como este no hay. Bueno, nosotros que somos de fuera, somos de Madrid, es un privilegio verlo aquí. Podríamos verlo también desde el balcón, porque el nuestro da aquí a la playa, pero me gusta más venir aquí, el ambiente y eso. Coa confianza de que a néboa non estropee o espectáculo de ver na praia como a lúa fai desaparecer o sol á esquerda das illas Cíes, hai quen xa ten outras alternativas previstas. Mellor é ver o eclipse desde casa, na televisión,
tomando unha cañita e en a galega, claro. Todo a punto a bordo para ofrecer ao público a mellor forma de vivir o espectáculo de Eclipse. Nosotros vamos a hacer salidas desde nuestros veleros, tanto en exclusividad para familias como por plazas sueltas. Ana é unha das empresarias que ofrece viaxes a través da súa web, di que a demanda supera con moito as súas expectativas. La verdad es que es una cosa curiosa porque ya desde hace tiempo nos han empezado a preguntar y realmente, bueno, desde que lo pusimos en la página web nuestra, pues no para de entrar solicitudes todos los días, tanto de gente extranjera como de gente nacional. Juan Fernández leva toda a súa vida na ría de Ferrol. A súa lancha é un dos atractivos turísticos da cidade. Esta tarde será unha das embarcacións que ofrezan a vista privilexiada dende o mar. A previsión é salir, ir pouco a pouco pola ría de Ferrol, vendo os castillos e todo eso, xa cando empeza o eclipse a entrar. E depois ver o eclipse, se se pode, desde fora da ría, se o mar o permite, e se non, ali no puerto exterior. Dende Malpica a Ortegal son moitas as embarcacións que sairán ao mar con viaxeiros. Dende Capitanía Marítima piden especial precaución e respetar en todo momento as normas de navegación. Porque na mar as cousas poden ser un pouco a veces imprevistas, pero hai que levar o principal as luces, equipo de seguridade, unha velocidade axeitada para poder gobernar, hai que cumprir o reglamento de abordaxes e despois facer caso das comunicacións que veñan da torre, non? Salvamento Marítimo ten preparado un dispositivo especial con reforzo de persoal e de medios para atender calquera incidencia ante a gran demanda do turismo náutico. El Golfo Ártabro, además ves la entrada en España de este acontecimiento y desde el mar, pues eso, vamos a tener un sitio exclusivo. Aínda queda algunha praza disponible para quen se queira animar a facerse ao mar. Hoxe tamén é un día de moitas supersticións, saímos á rúa para ver cales son as teorías máis tolas que xa lles dicimos que non teñen ningunha base científica. Durante milenios as eclipses estiveron rodeadas de mitos, supersticións e malos agoiros, todos eles propiciados pola desinformación que había sobre o tema. Hoxe en día sabemos que se trata dun fenómeno astronómico que nada ten que ver con deuses enfadados, con demos ou coa apocalipse, pero aínda así hai moitas falsidades que chegaron ata os nosos días. Todo se creía que era el fin del mundo. De repente oscurecerse, va a venir un mal, va a venir una enfermedad. Es que eso es muy común. Yo creo que en todas las culturas y en España, sea yo de Canarias, sea donde sea, eso siempre se ha oído. Siempre es asociado a una enfermedad o al fin del mundo. Que daba mala suerte, lluvías, que viña o demonio ou hormegas. Tamén hai xente que cree que a eclipse pode afectar negativamente a saúde. Hai quen ten a falsa creenza de que a radiación pode afectarlle negativamente ou que as mulleres embarazadas non deben sair da casa. Actualmente una de las supersticiones o mitos que la persona como que nos han comentado mucho es por el embarazo, que es como que las embarazadas no pueden salir porque tienen algún tipo de riesgo con el bebé. Outros creen que este fenómeno pode traer boa ou mala fortuna. Dependiendo de lo que tú creas, puedes atraer la mala suerte o la buena. Entonces hay mucha gente que hace conjuros, con piedras, con los chakras, y es como un antes y un después. Entonces se habla muchísimo de lo del eclipse. Hay muchísima gente que seguro que se está preparando ya en sus casas para traer la buena suerte. Destes debe de haber moitos, xa que en algúns sitios de apostas o número coa data da eclipse está completamente esgotado. La gente viene y te dice que era el día de hoy, pasa que el día de hoy ya está todo agotado. Y entonces, todos piden el día de mañana, el día anterior, pero sí, normalmente la gente lo quiere. Sexan cousas positivas ou negativas, hai que lembrar que todo isto son supersticións e que non hai ningunha base científica que as apoie. Ver a eclipse é completamente seguro sempre cando o fagamos cunhas lentes homologadas. E imos ver agora se a eclipse lle afecta de algún xeito aos animais. A eclipse xa está á volta da esquina. Todos temos xa as lentes preparadas para o gran día, pero o certo é que moitos aínda teñen dúbidas sobre o efecto que pode ter para os nosos animais. Nas clínicas veterinarias deixan unha mensaxe de tranquilidade.
Sinceramente non temos que facer nada. A maioría dos gatos son indoor, son gatos que viven na casa, entonces non hai que facer nada, nin o van a notar. E sí que ao mellor os gatos que andan por fora, os gatos esos que van aí finca por finca ou van a explorar, ese sí que poden notar algunha cousa, poranse un poquinho nerviosos, pero nada máis que eso. E os cans, ao mellor un can que sea moi nervioso, sí que pode notar un chiquitín, porque, bueno, vai haber un cambio de luz, un cambio de claridade a oscuridade, e poden estar desconcertados 5 ou 10 minutos, pero se ti estás co can e o tranquilitas non vai pasar nada. Iso sí, non todos o van a pasar do mesmo xeito. Algúnas especies sí terán maiores problemas. Sí que é certo que a mellor os animais silvestres, ese sí que poden ter a mellor un estado de nerviosismo, sobre todo as aves, que poden notar cousas raras e buscar nido ou buscar sitio para dormir. Queda claro como vai ser cos animais domésticos e os silvestres, pero que pasa nas explotacións? Nas explotacións intensivas, os animais están dentro das granxas, ten a luz controlada, horas de luz sol tamén está controlado. Eu creo que non. Animais en extensivo, a vaca frisona ou non sei, os terneriños estes que están de carne, que están no medio ambiente así libres, eses poden notar algo, pero que vai ser anecdótico, que eu creo que non vai ser nada preocupante. Pois xa ben, poucos problemas para os animais nunha xornada que vai ser histórica e os donos quedan tranquilos. Al eclipse, para nada, vamos, para nada. ¿Por qué vamos a tener miedo? Si lo dicen todo lo que tienes que hacer, pues nada. Si haces todo lo que te dicen, nada de nada. Tenemos este y, bueno, ahora mismo en casa tengo otros 3. Un schnauzer y dos caniches. Las caniches igual las únicas, mira, porque son un poquito raritas. Pero este, yo creo que no, vamos, este es un cachorrito, o sea que no. E ante todo, lembren que o máis importante do eclipse é vivila con seguridade.